do Celta, Balaídos, volve o fútbol europeo a Vigo, acompañándome a ver este partido inesquecible para a historia do Celta. Cánticos, bengalas, música da terra e, sobre todo, moita ilusión para levar as raíces galegas por toda Europa. Eu vexo o ambiente moi ben, moi divertido, todo o mundo o vexo moi animado. Non podemos fallar hoxe, con este ambientazo. Eu creo que hoxe vamos rascar unha vitoria. Para min é o mellor que hai no mundo. Son as nosas cores, a nosa cidade. 1-2-0, en casita, fácil. Yo un 2-1, que quede registrado aquí. Ambientazo en Balaídos que colga o cartel de cheo coa volta europea do seu equipo a casa. Gol do PAOK, 0-1 no marcador, toca remar de novo. ¡Real Club Celta! ¡Diego Aspas! Varón para comer porque hai que estar ben alimentados. ¡Gol do Real Club Celta! 2-1 no marcador. Como vai acabar isto? Vamos a gañar o partido. Primeira vitoria do Celta esta temporada, primeira vitoria en Europa League, 3-1 marcador, goles de Aspas, Borja Iglesias e William Svedberg, e esperamos xa a primeira de moitas. Soñar sempre hai que soñar. Estamos todos aquí encantados, felices hoxe, por fin merecíamos isto. Sempre Celta!